Boas. Empezamos a tarde debatendo sobre un tema de vital importancia para a preservación da identidade cultural e lingüística, a supervivencia da lingua e o papel crucial dos neofalantes neste proceso. A lingua galega, unha xoia do patrimonio de Galicia, enfronta desafíos significativos para manterse viva e vibrante nun mundo cada vez máis globalizado e dominado por linguas de mellor alcance. As linguas son máis que simples ferramentas de comunicación, e a lingua galega non é excepción. É un tesouro que deixa séculos de tradición, literatura e expresións artísticas únicas. Con todo, o declive no número de falantes e o avance do español como lingua dominante na rexión amenaza a súa existencia. Por outra parte, o saldo vegetativo negativo tamén supón unha baixada no número de falantes desta lingua. Neste contexto desafiante da lingua, as persoas neofalantes emerxen como protagonistas fundamentais na loita pola supervivencia do galego. Pero, que é unha persoa neofalante? Segundo recolle Fernando de Ramallo na súa obra Que pasa co galego, é a persoa que tivo o castelán como lingua única ou moi predominante na familia e na socialización primaria, e que, nalgún intre da súa vida, decide converterse en falante monolingüe do galego, chegando así a desplazar a súa lingua inicial a usos residuais ou esporádicos. O papel destes neofalantes non pode ser subestimado. Non só enriquecen a diversidade lingüística da rexión, senón tamén fortalecen a vitalidade da lingua galega, ao facela unha parte integrante das súas vidas. A súa escola de aprender e utilizar o galego contribúe á normalización e difusión da lingua en todos os aspectos da sociedade, dende o ambiente familiar ata o ámbito profesional. As persoas neofalantes son un papel crucial da innovación e evolución da lingua galega, interactuar co idioma dende novas perspectivas e experiencias culturais. Aportan novas palabras, expresións ou mesmo refráns que enriquecen a diversidade e a vitalidade do galego. Este intercambio lingüístico e cultural entre falantes nativos e neofalantes promove unha dinámica de crecemento e adaptación que é esencial para a supervivencia dun idioma nun mundo en constante cambio. As persoas neofalantes provenen de diversos contextos socioculturais e lingüísticos, o que enriquece a diversidade do galego. A súa participación promove unha lingua máis inclusiva e accesible, capaz de reflectir a amplitude e a riqueza da sociedade galega. Ademais, os neofalantes traen consigo unha perspectiva única e unha paixón renovada polo galego, sendo estes, moitas veces, persoas altamente comprometidas coa lingua, coa nosa identidade e coa súa defensa. A súa curiosidade e entusiasmo polo galego serven como inspiración para os falantes nativos, alentando o orgullo e o interese na propia lingua. Este intercambio cultural entre falantes nativos e neofalantes crea unha sinerxia que, revitalizada a lingua galega, transformando nunha reliquia do pasado, nunha ferramenta vibrante para o futuro. As persoas neofalantes aprenden utilizando o galego fora das fronteiras galegas e contribúen á proxección internacional do idioma. O seu interese e compromiso co galego como segunda ou terceira lingua abre portas para a súa difusión en ámbitos internacionais, creando redes de intercambio cultural e lingüístico que beneficien a comunidade galega globalmente. Por último, as persoas neofalantes desempeñan un papel crucial na transmisión da lingua galega ás xeracións futuras. Ao adoptar e transmitir o galego aos seus fillos e familiares, garanten que a lingua continue a florecer e evolucionar ao longo do tempo, nunha época en que cada vez o galego está sendo menos transmitido de xeración en xeración. Por lo tanto, son eles, xunto cos galegofalantes, os que poden garantir a continuidade e a renovación do patrimonio lingüístico de Galicia. En resumo, a supervivencia da lingua galega depende, en gran medida, do compromiso e da contribución das persoas neofalantes. Representan unha esperanza viva para a preservación dunha das máis preciosas herdanzas culturais de Galicia. Por lo tanto, é o noso deber apoiar e celebrar este grupo de falantes que escollen abrazar e promover a lingua galega, garantindo así que ela continue a xogar a través dos montes e vales da nosa amada terra galega. Moitas grazas!
O pasado mes de marzo, Xosé Enrique Costas González, catedrático de Filoloxía Galega na Universidade de Vigo, vou dar unha charla no noso centro, Ulles de Cacheiras. Como é familiar a nosa compañera Antía, pedimos unha entrevista para falarnos sobre o galego e o papel que teñen os neofalantes no seu posible futuro. No medio das súas respostas, relatounos un caso que lle aconteceu a él e que pasa a compartir con vos. Hai 3 meses, o parneiro da miña compañeira decidiu que era un bom momento para poñer as súas cousas en orden e decidiu facer o testamento, un trámite non demasiado complexo. Para iso, buscou en Vigo, que é onde reside habitualmente, unha notaría na que este documento lle reemplasen en galego. O testamento que pensaba facer é o habitual, é dicir, é un documento no que só cambian os nomes das persoas que aparecen nele. Ainda así, ainda este feito, o notario dixo que non, que se o quería en galego, o testamento iba a tardar 6 meses, porque tiña que ser traducido por unha persoa xurada. O parneiro da Antía dixolle que ele se ia querendo galego, que non iba a ceder ante o castelán. A raíz desto, correronsenos 2 preguntas. Por que non se ten este documento básico traducido en todas as notarías e pensades que a próxima persoa que o pida poderá telo en galego? Hola a todos e a todas, eu son Alicia Carrera, do grupo Sofistas, e hoxe estou aquí porque o galego está nunha situación crítica. Nos últimos 25 anos, esta lingua perdeu 538.000 falantes. A pregunta máis importante é por que temos que falar disto. Este debate a día de hoxe é pertinente porque o galego é unha lingua que perde falantes e Galicia é un territorio que perde poboación. Por lo tanto, se continuamos así, tanto a lingua como o territorio están chamadas a desaparecer. Unha das razóns desta evolución negativa pode ser a pouca conciencia que temos como falantes. Por iso, este debate, independentemente do resultado final, teria que ser unha reflexión de nós, de pasarnos a ser militantes da lingua, que non ceder ante o castelán, como o profesor Costas fixo. O futuro da lingua depende das persoas neofalantes. Ben, nós desde a postura en contra pensamos que sí, claro que son importantes, pero non son a parte máis importante. Para defender isto, mostramos os 3 argumentos. O demográfico. Cando falamos de persoas neofalantes, nos referimos a persoas que non coñecen unha lingua e comezan a falar. Por lo tanto, para que o número, para que esta lingua poda perdurar baseándose nestas persoas, a poboación migrante teria que crecer moitísimo. Segundo os datos recollidos no Instituto Galego de Estadística, a poboación no 2022 foi de case 2.700.000 persoas. E só un 4,25%, é dicir, pouco máis de 100.000 persoas eran persoas inmigrantes. A que conclusión chegamos? A que a cantidade de xente que ven de fora, é dicir, as persoas que se llaman neofalantes, non é suficiente. A supervivencia dunha lingua como é o galego non pode depender deles. Ten que ser unha tarefa levada a cabo tanto entre a xente nativa galega e as persoas migrantes. O segundo argumento é sociolingüístico. O grande problema que nos enfrentamos con respecto aos neofalantes é na súa fiabilidade. Son persoas que con grande facilidade pasanse ao castelán e que non empregan o galego en todos os ámbitos. Nunha enquisa feita polo Departamento de Galego do noso centro, Ulles de Cacheiras, na que se preguntou polo uso do galego en ámbitos como a familia ou o instituto, veuse que o 28,7% fala galego na familia e só o 5,1% fala no instituto. Ademais disto, as políticas lingüistas en Galicia non axudan a súa promoción. Fai case 14 anos publicouse no DOGA o Decreto 79/2010 do 20 de maio para a pluralización do galego na ensinanza non universitaria. Centrándonos na educación infantil, isto di que o idioma no que se imparten as clases nas escolas infantis depende da decisión dos pais, que moitas veces privan a maioría dos nenos de falar o galego e de desarrollar ben as súas capacidades lingüísticas. E o terceiro argumento é o lingüístico. O galego é unha lingua con historia, con identidade, con cultura, con tradicións e costumes propias. É unha lingua que ten variedade, é unha lingua que está viva, porque ten cousas que a fan especial, como son os seus acentos. Cando unha persoa chega a Galicia e comeza a falar esta lingua, faino bastante nunha norma, nunha gramática, que non é que estea mal, pero non inclúe estas cousas que fan a Galicia tan especial. Deixando a supervivencia do galego en mans das persoas, perderíamos isto que nos fai únicos, porque preguntémonos que faríamos sen o seseo da zona central, da zona occidental ou a geada da zona central. O futuro da lingua depende das persoas neofalantes. Moi boa pregunta. Non é certo que non necesitemos persoas neofalantes, pero non son a clave. Precisamos persoas galegofalantes. Precisamos que as persoas galegofalantes pasen a ter unha actitude militante con respecto á nosa lingua.
pero como di o profesor Monteagudo, pasen a ser activistas da lingua galega. Moitas gracias. Unha pausa de 2 minutos para preparar as refutacións. Imos entón coas quendas de reputación, empezando polo equipo a favor. Bos días, son Ainhoa e veño facer a primeira quenda de refutación do equipo a favor. Como primeiro argumento, contastes que as persoas inmigrantes non son suficiente cantidade. Pero ben, se a natalidade é baixa en Galiza e ao mesmo tempo chegan inmigrantes castelanfalantes que se converten en galegofalantes potenciais coa axuda das organizacións non gubernamentais e os sistemas de educación, etc., xa que son ferramentas que se llevan á escola. Estes inmigrantes, a parte de rechear a baixa natalidade, convértense en neofalantes que axudan a manter o galego. E estes sí que son persoas comprometidas, xa que se unha lingua é minorizada, quen vai querer pasarse esa lingua? Pensarán, para que lles servirá? Pero certo é que non. Un neofalante é unha persoa comprometida, porque conleva un gran compromiso e amor a nosa terra, abandonar o idioma interiorizado para aprender outro. E non só os neofalantes que dixastes que eran eles, tamén axudan moitísimo as persoas que xa falan así. Tamén dixestes que podían perderse os acentos, dialectos e así, pero a fin da causa é que sobrevive o galego, non os dialectos, porque quen di que o galego non pode ser un galego futuro, pois teremos que usar o normativo por moito que nos pese, mellor que desaparezca un dialecto a que nos desaparezca todo o galego. E en que os neofalantes poden ter castellanismos, eu, como persoa galegofalante, tamén os teño. Para quitar os prexuizos de que os neofalantes non están comprometidos coa lingua, isto moitas veces pode ser un prexuizo hacia eles que lles impide usar o galego no seu ámbito. Un testimonio dunha neofalante coñecida nosa é que a mellor solución é pasar de todo e non pensar no que opine a xente sobre ti. Isto fará que os castelanfalantes que se queiran pasar ao galego síntanse máis seguros e queiran aprender a usar o galego, usando, ou, por exemplo,
Vos, nunha clase de inglés, levades estudiando moito tempo, pero cantas veces vos equivocastes e non o deixastes? Porque teñan un erro ou non usen os mesmos dialectos que nós, non quere decir que non sexan perfectamente normativos. Hai que tirar para diante da nosa lingua sempre cando estemos comprometidos con ela e con a nosa cultura. Sí? Como percibides a relación entre os neofalantes e os paleofalantes, sempre os paleofalantes en termos de identidade lingüística e cultural? Vale, prosigo. Podes repetir a pregunta, por favor? Como percibides a relación entre os neofalantes e os paleofalantes, os que falan galego dende sempre, en termos de identidade lingüística e cultural? Pois que unha persoa que decide cambiarse a unha cultura será porque ten un forte lazo con ela, a mesma maneira que unha persoa que leva con ela interiorizada desde que naciu. Para nós é a mesma relación, xa que nos parece algo moi forte que unha persoa decida deixar a súa propia lingua para cambiarse a outra. Por último, se a taxa de neofalantes non axudase os galegos, perderíamos moi pronto o noso idioma. Pero o certo é que o noso idioma non está en perigo de extinción. O galego é unha lingua que se vai a durar moito tempo e grazas a moitos neofalantes persiste a día de hoxe. E iso é todo. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí. Chámome Pablo e vou facer esta primeira quenda de refutación en contra de que os neofalantes son o futuro da supervivencia do galego. Ainhoa remataba a súa refutación mencionando que o galego non está en perigo de extinción, pero nós, con eses datos que atopamos no Instituto Galego de Estatística, máis na enquisa feita polo noso centro, polo Departamento de Lingua do noso centro, vemos todo o contrario. O galego cada vez deixa de ser máis usado e pasa a ser unha lingua en segundo plano ou sen importancia. Dime. Iso é certo, pero o noso dato ven dado pola UNESCO. Como é o dato exactamente? Que o galego non está nas linguas de todo o mundo que teñen perigo ou risco de desaparecer. Home, depende do que chamemos risco de desaparecer. Obviamente sempre quedará xente que fale galego, pero cal é a importancia dunha lingua que falan 10, 15, 20 ou 100 persoas? O que precisamos nós é que esta xente, que nos chamamos paleofalantes, que é a xente que vive aquí, que nace co galego, que se cría co galego, pero que non o emprega ata unha certa idade, que esta xente se convirta en activistas na lingua, como dixo a miña compañeira Alicia. Se nós protexemos as especies de animais como os linces ou calquera especie en perigo de extinción e as tratamos coa intención de que non desaparezan, por que non facer o mesmo cunha lingua que pouco a pouco vai menguando en tamaño? Ainhoa tamén mencionaba a inmigración e a importancia de que a poboación migrante fale galego e se integre falando galego. Pero eu aquí vexo un dato que é que a poboación migratoria supón en Galicia actualmente, como xa vimos antes, un 4,25%. Consideramos un 4,25% suficiente xente, 100.000 persoas de 2.600.000 e pico mil, considerámoslo un suficiente cantidade como para sacar a flote unha lingua? Mencionaba antes a túa compañeira Alicia sobre a gramática galega que non estaba actualizada, pero a gramática galega é bastante similar ao castelán. Consideras que iso sería unha chave importante para que un neofalante acceda á lingua? A similitude entre o galego e o castelán, se é unha chave para... Sí, probablemente, obviamente, pero a necesidade que temos nós agora mesmo non é só que tamén os neofalantes son unha parte importante, non quero restarlles importancia, simplemente digo que o que precisamos nós é que esa xente que non fala galego habitualmente e que o coñece dende que eran pequenos, que se volvan activistas da lingua, que remen a favor dela, que como o padriño da nosa compañeira Antía pidan o testamento en galego aínda que tarde 6 meses, que non se pasen ao castelán facilmente como farían estes neofalantes, porque por moito que teñan esa
esa boa intención, esa paixón cara ao galego, é moi probable que ao ser o castelán a súa lingua natal, a súa lingua materna, que pasen facilmente a súa lingua máis cómoda. Polo tanto, seguimos posicionándonos con a nosa tese, que é que os neofalantes non son suficientes, non hai suficiente cantidade, nin teñen suficiente forza como para manter unha lingua como o galego flote. Gracias. Bueno, gustaríame seguir comentando que o que comentou agora Pablo da forza dos neofalantes é que toda a axuda que teña o galego benvida sexa, porque queremos que o galego perdure. Eu, como galego falante, considero moi útil a integración de neofalantes na nosa terra, xa que estamos dando unha axuda para manter o noso idioma, independentemente de se fala normativamente ou non. Perdón, pero dixeches que, que non... que te parece importante, que o importante son os neofalantes e que toda axuda é benvida, pero non crees que é máis importante centrarse primeiro no problema que máis incumbe a lingua e logo xa pasaremos aos problemas máis de segundo plano? Sí, precisamente, moitos dos sectores como o empresarial ou educativo teñen moito que facer e axudaría en boa medida que eliminaran os prexuizos cara a esta lingua. Por exemplo, hai empresas como Toxo, Xenera, Vegalsa ou Gadis, co coñecido Vivamos como galegos, que o que fan é movimentos a favor da lingua galega. Pero estes movimentos a quen van dirixidos? Pois non ás persoas que xa falan galego, sino que incentivan a persoas que non o usan a usalo, o sea, a aumentar os neofalantes. Os galegos chegará a un punto que, como ben dixestes, serán menos. Pero no momento no que desaparezcan, se desaparecen, as persoas que non naceron con ese idioma terán que interiorizar e deberán aprender. Entón non é mellor, antes de que desaparezan, que esa poboación que xa o ten interiorizado de pequenos volvan a falalo? Sí, pero unha persoa que ten interiorizado de pequeno e deixa de falar, tamén, cando o retoma, convírtese en neofalante. Claro, unha que nos consideramos a esa persoa que se reintegra no idioma paleofalante. Bueno. A política, que iba a comentar. Tamén dixestes que tamén necesitamos eliminar, por exemplo, prexuizos para que os galegofalantes continúen falando e para que haxa máis neofalantes. Pero a política pública no sistema educativo é o camiño para que sobreviva o galego. Pero tamén, como repito, o que fai é aumentar o número de neofalantes. E por iso creemos que son unha parte fundamental do noso futuro como lingua. Está nas súas mans, xa que a evolución do galego e a natalidade ahora mismo son moi baixas. Por lo tanto, aínda que unha cadea de transmisión xeracional intente solucionar este problema, non sería posible, xa que non podemos impoñer unha lingua, por moito que nós queiramos falar un idioma ou que os nosos fillos o hereden. Vou a poñer un caso da miña profesora Karina e a súa filla Erea, que ela é francesa e como quería que a súa filla tamén interiorizase o seu idioma, faláballe en francés na casa, pero chega un punto no que a rapaza vai dicir o idioma. Entonces, o que habría que facer é, cando ela fora maior, incentivala a que decidise usar o galego, para así continuar tendo persoas que usen a nosa lingua e que esta non desaparezca. Gracias. Ola, moi bo día, eu son Andrián Núñez e para empezar vou a refutar un dos argumentos que deu o noso equipo, o equipo contrario de Ainhoa.
Falaban sobre un proxecto interxeracional. Para nós, esas persoas que van ter un fillo e xa educan o seu fillo nesa lingua non poden ser neofalantes porque xa nacen co galego adquirido, non serían neofalantes nese caso. Seguindo por aí, un argumento seu dicían que enriquecían a diversidade lingüística, dabanlle dinamismo á lingua, etc. Ese galego que aprenden os neofalantes é un galego normativo, aínda que os neofalantes deberían ser galego mellorantes e, polo tanto, sí que poden axudar a nosa lingua a recuperar a súa vitalidade, non son a clave, porque ese galego que van aprendendo é un galego normativo, que, aínda que o vayan evolucionando pouco a pouco, non é o que lle dá dinamismo á lingua, sí? Con respecto ao que dixetes antes, de que aquelas persoas as que se lle ensina a lingua non son neofalantes, non sei que ten razón, pero son os neofalantes, sobre todo, aquelas que teñen unha maior probabilidade de ensinar esa lingua, posto que nunha situación en onde esta é cada vez máis minorizada, son eles as persoas máis comprometidas, aquelas que aseguran a súa transmisión. Sí, respecto a eso tiña que comentarvos. A Mesa de Normalización Lingüística subiu un artigo hai tempo sobre que distintas familias castelanfalantes residentes en Galicia, a hora de ter un fillo, deciden cambiar de toda a súa vida a lingua o castelán para poder educar ao seu fillo totalmente en galego. Esas persoas para nós, esas dos persoas son neofalantes, pero en cambio esa nena ou neno o que van a educar é un paleofalante, que para nós é a clave, ese neno que vai a poder desenvolverse dende pequeno no galego, esa é a clave, que o galego vaya de xeración en xeración, e non grazas eses, non son neofalantes eses nenos que aprenden a falar como primeira lingua o galego, sí? Claro que non son neofalantes os nenos, pero se os pais non se hubieran convertido, entre comillas, a ser neofalantes, eles nunca podrían haber adquirido o galego. Iso é certo, pero se unha persoa que vive en Galicia dende sempre estivo en contacto coa lingua e non a utilizaba porque lle salía o castelán por inercia, porque non lle apetecía, porque por vergoña, por medo, porque sentía que non o aceptarían, son paleofalantes, son persoas que están en contacto coa lingua. Para nós paleofalante é iso, unha persoa que estivo en contacto coa lingua toda a súa vida ou que aprendeu, pero en cambio nun momento da súa vida o deixa de falar, é capaz de recuperarse. Non podemos falar do mismo dun neofalante do galego, dunha persoa en Santiago que viviu aí toda a súa vida, estudiou no colexio, simplemente non a quería falar ou non lle salía, a outra persoa que, por exemplo, ven de Murcia, non estivo en contacto co galego en toda a súa vida, é como un choque de realidade aprendelo de repente. Seguindo por aí, na vosa refutación falabades sobre que non tiña sentido o noso argumento de que non son fiables como tal. Nós non dicimos que non van a axudarnos nin van a falar de algúns ámbitos en galego. Nós o que queremos dicir é que non son fiables porque se levan falando coa súa familia, coa súa nai, toda a súa vida en castelán, é moi difícil que nese contexto de cariño, de agarimo, cambien de súpeto toda a súa lingua, porque para nós o galego ten que ser unha lingua de ensino, de administración, de educación, de agarimo, de amor, de pelexas, de sair de festa, do que sexa, pero ten que ser iso, unha lingua para todo. Por lo tanto, fago-vos unha pregunta. Vale a pena perder toda esa riqueza, variedade lingüística, dialectos, a forma irmao, jalego, o que sexa, por fiarles todos a xente foránea? Moitas gracias. Pausa de 2 minutos para preparar as conclusións.
Ben, antes de ir coas conclusións, damos un aviso ao equipo de Benvibre polos pasar 15 segundos da pregunta, non supón nada, vale, porque hai que acumular avisos, pero para que conste. Entón, imos coas conclusións, un tempo de 3 minutos cada un, empeza o equipo en contra o IES de Cacheiras e remata o CPI de Benvibre. Érase unha vez un lugar cunha lingua propia, pero a xente non a usaba. Benvidos a Galicia. Moi boas a todos, son Daniel. Veño a facer as conclusións do debate que acaban de facer o meu equipo máis o equipo rival. Incluso despois de escoitar os argumentos que o anterior equipo, que o equipo rival nos intentaba convencer da súa postura, seguimos pensando que a nosa é máis axeitada. Seguimos pensando que os neofalantes non son suficientes para a supervivencia do galego. Comezo recordando que a nosa tese era, como xa dixen, que as persoas neofalantes non son suficientes para que a nosa lingua sobreviva, polo que deberíamos ter en conta outros dous factores. Outro tipo de falantes, que son os paleofalantes, aqueles que están en contacto coa lingua, non a usan e despois deciden usala, e que todos os falantes sexan falantes militantes da lingua, que se neguen ao uso do castelán en calqueira ámbito. Agora vou expoñer os argumentos dados polo equipo rival e polo meu equipo e a maneira na que foron confrontados. Comezábamos nós con un argumento demográfico, onde decíamos que o índice demográfico, o índice inmigrante de Galiza era dun 4,25%. O equipo rival contestou dicindo que os neofalantes non só son inmigrantes. O noso segundo argumento era un argumento sociolingüístico, no que dicíamos que os neofalantes non iban ser fiables á hora de usar o galego. O equipo rival refutou dicindo que os neofalantes non deben pensar no que diga a xente e deben falar o galego igual. O noso terceiro argumento foi un argumento lingüístico, no que dicimos que o galego ten moitas variedades, como o seseo, a geada e todos os acentos, co que refutamos o seu primeiro argumento, que era que os neofalantes enriquecen a diversidade e fan evolucionar o galego. O seu segundo argumento foi que os neofalantes expanden a lingua polo mundo, e, como refutou o meu compañeiro Pablo, é mentira, xa que a xente que sale de Galicia vai a poñer en desuso o galego. O seu terceiro argumento era un argumento de cadea interxeracional, no que din que os neofalantes axudan a que o galego se transmita de xeración en xeración. Para finalizar, lembrarvos que nós non estamos en contra da incorporación de neofalantes á nosa lingua. Vistos os datos que expuxeron os meus compañeiros, queremos que os neofalantes non son suficientes, por iso defendemos que precisamos tamén paleofalantes, que son aqueles que están en contacto coa lingua, non a usan, despois se pasan a ela, e que todos sexan militantes da lingua, é dicir, que se neguen ao uso do castelán en calquera ámbito. Precisamos todo isto para que o galego sobreviva. Moitas grazas. Quen de nós non escoitou a un madrileño intentar falar galego? Ou quen non intentou bailar unha moiñeira sen saber? A gran maioría, non? Entonces, os galegos, cando pasa isto, enfadamos e cansámonos destes comportamentos. Pero, e se esa xente o fixera ben? Boas tardes a todos e a todas, eu son Alberto Maneiro, membro do CPI de Benvibre, e voume encargar de facer a conclusión do debate de hoxe. Moitos de nós presenciamos algunha vez unha destas situacións. Alguén que intenta falar como un galego e non ten un resultado óptimo. Pero, como dixen antes, e se o fixeran ben, os neofalantes son as grandes esperanzas da nosa lingua, xa que nos últimos anos, a pesar de que nativos galegos pasan a falar o castelán e a toman como a súa lingua de uso cotián, a chegada de novos falantes á lingua é benvida. Tomando algúns argumentos dos compañeiros do IES de Cacheiras, seguimos a favor de que os neofalantes van facer que o galego sobreviva moitos anos máis. Porque estas persoas traen a innovación e o futuro á lingua galega. Moitos deles teñen un sentimento de curiosidade e de querer saber sobre a nosa lingua e a nosa cultura.
Pero dirán vostedes, entonces, perderánse moitos máis rasgos da nosa lingua, non? A resposta é non, para que se me entenda. Hai que conseguir que os neofalantes se integren na nosa cultura e aprendan de nós, das nosas costumes, dos nosos rasgos e das nosas tradicións. Creen un sentimento de arraigo á nosa terra. É difícil, pero ás veces as cousas máis difíciles son aquelas que dan máis resultados. É máis por probar que non quede. Como dixeron antes meus compañeiros, a cadea de transmisión da lingua galega interxeracional está a ter grandes problemas. Entonces, os neofalantes poderían ser un gran remedio para esta situación. En resumo, a chegada de novos falantes á nosa lingua é boa, xa que melloraría o estado desta e inovaría novas maneiras de transmitir o idioma e a nosa cultura polo mundo adiante. Só pensade por un momento, ir por unha cidade como a Coruña ou Vigo e escoitar a estranxeiros falar a nosa lingua. Que sentiríades? Porque nós sabemos que sentiríamos. Sentiríamos satisfacción. Sentiríamos que a nosa lingua está en boas mans e que sobrevivirá moitos anos máis. Que nosos fillos o falarán e incluso soñar con que os nosos netos tamén. Señoras e señoras, é o momento de abrir os brazos aos neofalantes. Xente como a outra calquera. Xente que sin esperar nada a cambio aprenden de nós e de nosa lingua. Xente que está concienciada das súas responsabilidades sobre a supervivencia do galego que pode estar nas súas mans, pero sen olvidar que contarán ca nosa axuda en todo momento. Isto foi todo pola nosa parte e espero que disfrutaran deste debate tanto como disfrutamos nós. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, moitos parabéns aos dous equipos polo debate. Despexamos un momento